A Asociación Cultural Os de Aquí de Taboada celebraron esta tarde o Festival de Nadal. Pandereteiras de todas as idades, o grupo de gaitas e bailes rexionais foron algunhas das actuacións das que disfrutou o numeroso público que acudiu ao Salón de Atos da antiga Casa Cuartel de Taboada. E como estamos en Nadal, amosámoslles a panxoliña que cantaron e tocaron os pequenos pandereteiros e pandereteiras de Taboada. Tamén lles amosamos unha das pezas que interpretou o grupo de gaitas.